A Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui organiza, en colaboración co Concello de Ribeira, un concerto solidario que porá o broche de ouro a un proxecto educativo desenvolvido este curso nos colexios de Artes e Olveira. O proxecto chamase Abrigo e Acubillo, tivo unha primeira parte de descuberta e sensibilización nos centros educativos por medio de charlas sobre cal é a realidade dos nenos e das nenas que viven nos campamentos de refugiados saharauís. Ao rematar as charlas, fixoselles unha proposta aos nenos e as nenas de participar na creación dunhas colchas solidarias deseñadas e debuxadas por eles, feitas con retallos de tela que despois familias de SOGAPs coxeron para conseguir facer unhas colchas que neste momento están expostas en distintos lugares do Concello, no Colexio de Olveira e tamén algún establecemento no centro da vila de Ribeira. A idea deste concerto é sortear esas colchas no transcurso do concerto, rematando así esta actividade educativa promovida por Solidariedade Galega co Pobo Saharaui e a súa comisión de ensino. O concerto de peche correrá a cargo da formación musical Boroa e o artista plástico David Cuence, que ofrecerán un espectáculo único para o deleite de todos os sentidos. Imos facer un espectáculo audiovisual no que nos poñemos a música. Vale, levamos gaita, percusión, guitarra, voz. David, en tinta china, en abstracto, vai ilustrando a música, vai poñendo, digamos, que é o que se crea unha visión plástica do que a que sonaría a música. Neste caso, a pintura que vou a executar será máis figurativa, non irá tanto polo abstracto, pois tamén tendo en conta motivos da cultura saharaui. Bueno, estou aínda en proceso de pensar un pouco que vou a facer. As láminas que resulten, que van a ser dúas, van a ser sorteadas nese encontro. Todos os fondos recadados irán destinados ao programa Vacacións en Paz para que nenos dos campamentos de Tinduf poidan pasar o verán en Galicia. El pueblo saharaui lleva décadas viviendo una situación extremadamente dura, con miles de familias refugiadas en campamentos en condiciones muy complicadas, especialmente para los niños. Cualquier gesto de ayuda, por pequeño que parezca, puede convertirse en una gran oportunidad de esperanza. Ademais da venda de entradas a un prezo de 3 euros, tamén é posible colaborar mercando rifas para o sorteo tanto das colchas solidarias como das láminas realizadas no propio concerto.